a aprobación da acta da sesión que celebramos o pasado 28 de abril. Algunha cuestión? Nada? Sí. Bueno, non sei iso quen fai a acta é o Servicio de Secretaría. Eu creo que foi un pleno absolutamente normal. Eu non entendo iso de que non se debería de ter celebrado. Eu entendo que sí, que se puido celebrar con bastante normalidade. Non vou dicir con absoluta normalidade, pero sí con normalidade, non? Bueno, punto número 2, acordo regulador de condicións de emprego do personal funcionario ao servizo do Concello de Carballo, corrección e adecuación. Eu, se non lles importa, é dicir, o punto número 2 e o punto número 3 están moi vinculados, porque un afecta ao acordo regulador e outro ao convenio colectivo, pero, digamos, as modificacións que se producen en algúns casos son absolutamente coincidentes, non? Entón, o ditame da Comisión Informativa di o seguinte. A Presidenta dá conta da proposta contida no expediente que a parte expositiva que se transcribe. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, 8 votos a favor, dos representantes dos grupos municipais do BNG e PSDG-PSOE, 3 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, corrixir os artigos que a continuación se indican no acordo regulador das condicións de traballo do personal funcionario do Concello de Carballo aprobado na sesión plenaria de 1 de xullo de 2024, segundo o requerimento de emenda efectuado pola Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria de Coruña. É dicir, aquí figuran a totalidade das referencias que hai e o articulado correspondente. Segundo, modificar do acordo regulador as condicións de traballo do personal funcionario do Concello de Carballo aprobado na sesión plenaria de 1 de xullo de 2024 para adaptalo ás referencias normativas vixentes e tamén se modifican unha serie de artigos. E, terceiro, notificar o presente acordo aos membros das organizacións sindicais integrantes da mesa de negociación, a xunta de personal e demais membros da mesa. Cuarto, comunicar o acordo que se adopte a Administración Autonómica a efectos do seu rexistro e publicación no texto íntegro do acordo regulador das condicións de traballo de personal funcionario no Concello de Carballo. E quinto, a entrada en vigor deste segundo acordo regulador supón a derogación do acordo regulador aprobado en pleno en sesións do 30 do 7 do 23 e 25 do 2 do 19 e publicado no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 61 do 29 do 3 de 2019. Algunha cuestión? Vamos a votar a favor porque nos entendemos, como sempre que vamos dito neste salón de plenos, que todo o que tiña que ver con acordos Por a nosa parte, a favor tanto no punto 2 como no punto 3, polas razóns que normalmente vimos aducindo neste tipo de cuestións. Efectivamente, o punto 3 é semellante, é dicir, é un acordo diferente porque é referente ao convenio e o outro é acordo regulador, por iso van en puntos diferenciados, pero, digamos, a casuística do que se debate é exactamente a mesma. Por lo tanto, consideramos aprobados os puntos 2 e 3 con 19 votos favorables, con unanimidade dos presentes. O punto número 4, dictamen da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas referido á solicitude de compatibilidade dun traballador municipal ca categoría de profesor do Conservatorio Municipal de Música
especialidade de guitarra para unha segunda actividade no sector privado. Estimación por silencio administrativo da solicitude, requerimento para o cumprimento. O ditamen da Comisión Informativa di o seguinte: sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 8 votos a favor, dos representantes dos grupos municipais do BNG, PSDG e PSOE, 3 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Estimar a solicitude de compatibilidade solicitada mediante escrito de 11 de febreiro de 2025 por o profesor de laboral fixo do Concello de Carballo de guitarra no Conservatorio Profesional de Música para o desempeño dun segundo posto de traballo no sector privado nos estritos termos de solicitude. Recoñecemento da compatibilidade para o desempeño dun segundo posto de traballo no sector privado. Segundo, de acordo ca disposición transitoria novena, requerir ao traballador para que no prazo de 10 días hábiles a contar desde a notificación da presente resolución cumprimente o trámite exixido pola normativa aplicable para o recoñecemento da compatibilidade. Solicitude de reducción importe do complemento específico percibido ata o máximo de 30% das súas retribucións básicas, excluídos os conceptos que teñan a súa orixe na antigüidade. O obxecto de axeitalo a porcentaxe que se refire ao artigo 16.4 da Lei 5384 do 26 de decembro de incompatibilidades do personal ao servicio das administracións públicas. Terceiro, infórmaselle ao traballador que para o caso de que no prazo indicado no resolutivo anterior non cumprimente o trámite requerido, que a renuncia por escrito da cuantía do complemento específico percibido ata o máximo do 30% das súas retribucións básicas, iniciarase de oficio o procedimento de revisión do acto administrativo de recoñecemento de compatibilidade para o desempeño dunha segunda actividade no sector privado ao abeiro do artigo 106 da Lei 39/2015 de 1 de outubro de procedimento administrativo das administracións públicas. E cuarto, notificar o presente acordo á persoa interesada. Ben. Agora, ben, boa tarde. Ben, eu quería dicir antes que non me dou tempo, que non tiña aí o altavoz, que tiña que pedir disculpas porque ninguén do noso grupo foi partícipe da xunta de voceiros do venres pasado. Non? Pido disculpas ao señor alcalde e ao voceiro do Partido Popular por esta falla. En todo caso, nós vamos a manter o sentido do voto que trasladamos na comisión. Os informes son favorables neste sentido, con todos os requerimientos e todas as consecuencias que están pedindo desde asuntos económicos. Entón, nós, se mantemos o sentido do voto, vamos a votar a favor. Nós tamén apoiaremos este punto de orde do día, votaremos a favor, entendendo que esta salvedade que se lle está pedindo a este traballador non é algo que non se lle pida a todos. Entón, depende del se o trámite sigue adiante ou se fai unha nova revisión. Entón, evidentemente, sendo xusto e imparcial e atendendo aos mesmos requerimentos que lle deron aos numerosos traballadores que pediron a compatibilidade nos últimos anos, pois non pode ser menos en esta ocasión. Bueno, pois entón sería con eses 19 votos a favor, queda dictaminado o punto número 4. Punto número 5, aprobación inicial da modificación orzamentaria, suplemento de crédito 2-2025. Dictamen da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas di o seguinte: a presidenta da Comisión dá conta da proposta da alcaldía contida no expediente que a parte expositiva que se transcribe. Na memoria da alcaldía, que forma parte deste expediente, justifícase a necesidade e a urxencia desa modificación orzamentaria. Belén Lendoiros Morís, concelleira do Grupo Municipal do BNG e presidenta da Comisión, explica que esta modificación ven motivada pola necesidade de realizar obras nos centros educativos antes do inicio do próximo curso escolar que non estaban previstas nos orzamentos para 2025. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular e PSDG e PSOE, ditamínase favorablemente a proposta presentada e propónse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de modificación orzamentaria, suplemento de crédito número 2-2025, co seguinte detalle. Aplicacións que se incrementan, investimentos en CEIS por importe de 50.000 euros.
Esta modificación orzamentaria financiarase mediante remanente de tesorería para gastos xerais resultante da liquidación do orzamento de 2024 por importe de 50.000 euros. Segundo, que se expoña ao público no prazo de 15 días hábiles contados dende o seguinte ao de inserción do anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña co fin de que os interesados poidan realizar as reclamacións que consideren oportunas. Terceiro, no caso de que non se presentasen reclamacións, considerarase definitivamente aprobado o expediente para a súa entrada en vigor. Ben, dende o noso grupo vamos a seguir mantendo o sentido da abstención, o sentido do voto da comisión, porque si é ben certo que nós estamos guiando polo informe de intervención. E ainda que di que cumpre coa normativa prevista, tamén ven a decir este informe que esta modificación terá efectos negativos no cumprimento dos principios da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria neste exercicio, sobre todo para 2025-2026. O que nos chama curiosamente a atención é que todos os anos ten que haber algunha inversión en colexios, e en distintos colexios, distintas inversións, e que non se tivera previsto a hora de aprobar os orzamentos deste goberno no seu momento, non? E entón, estas previsións poden ser ou non, pero xa se dá por feito que se iban a estar, e chámanos a atención que a mellor non se tiveran na mente para incluílos no orzamento que correspondería ao que fora o tema de ensino, non neste caso. Pero, bueno, en todo caso, nos vamos a facer eco do informe de intervención, co cal mantemos a abstención, e no sentido que levamos facendo todos os suplementos de crédito desde que este goberno está gobernado por vostedes. Ben, nós aquí coincidimos en parte co Partido Socialista, non? Entendemos que algunhas das actuacións que figuran aquí na memoria xustificativa sí que, ata onde nós temos coñecemento, son algunhas actuacións que sí se poderían ter previsto con anterioridade e poderon ir perfectamente co seu epígrafe correspondente nos orzamentos aprobados no mes de decembro. Chámonos a atención o porche na escola de Mirón. Creo que calquera que este un pouco tanto da actualidade do Concello sabe que é unha demanda que non é de hai un mes, nin hai de 2, nin 6, e entendemos que isto xa se pudo ter contemplado nos orzamentos. Con todo, nós entendemos que son unhas infraestructuras que son necesarias, sabemos da situación especialmente das unitarias, tanto da de Mirón como da de Rega, e entendemos que son unhas actuacións que é certo que compre acometelas, e é certo que, a pesares de que se puido ter previsto con anterioridade e facer a súa reserva nos orzamentos aprobados no mes de decembro con previsión e con anterioridade, entendemos que, de non ser aprobados, terían que ser feitos no ano 2026, porque todos sabemos que as actuacións de obras importantes ou con certa envergadura hai que facelas no verán. Polo tanto, nós entendemos necesarias as actuacións, pero, a pesar de que apoiamos o punto da orde do día, votamos favorablemente para que se fagan, pero sí que deixamos aí unha nota de atención, como tamén fai a interventora no seu informe, de que todas aquelas cousas que se podan prever e que se poidan incluir nos orzamentos, creo que son preceptivas de incluirase nos orzamentos e non ter que estar facendo este tipo de suplementos que xa levamos 2 no que vai de ano 2025. Ten que estar encendido, Omar.
Vale, perfecto. Vale, sinto. Que sí que con... Ahora escoitas? Vale. Vale. Por suposto que son obras e a verdad que traballase directamente con todos os centros educativos do Concello e recóñese todas as necesidades, actuacións que fan falta e de aí priorízanse as máis necesarias. Neste caso sí que as obras que achego aquí sí que son obras que son necesarias facer e sí que estaban previstas, pero bueno, houve aí unha factura que entrou máis tarde, co cal houve aí un pouco mermou a partida que tiña prevista. Entonces, como son as actuacións que sí ou sí hai que acometelas no verán, era inminente poder facelas, sobre todo no caso do CEIPA Cristina, que é aumentar unha aula que é necesaria para o inicio do curso 2025-2026, para poder acoller a todo o alumnado que vai a escolarizarse para o curso seguinte, pois era preciso facer este trámite. É un pouco para que se explique que sí que hai previsión e sí que se traballa directamente con todos os centros e despois hai moitas outras actuacións que non están recollidas aquí que van a mantemento e que son actuacións que tamén as teño recollidas pero que non van aí no apartado de inversións. Entonces sí que hai outras cousas que se van a facer. E o verán tamén dá tempo para o que dá tempo. Entonces tamén recollo as que entendo que se poden chegar a facer e non o mellor poñer máis, que sí que hai moitas máis que quedarían pendentes, pero que non daría tempo de cometelas neste verán, co cal xa darían a formar parte do orzamento do seguinte orzamento. Gracias. Bueno, pois entón sería con 19 votos a favor e 2 abstencións, queda determinado o punto número 5. Perdón, 17. Correcto. Eu sabía que ao final daba 19. Ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas referido ao Plan Económico Financiero do Concello de Carballo. A presidenta da sesión dá conta da proposta da alcaldía contida no expediente ca parte expositiva que se transcribe. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos representantes dos grupos municipais do Partido Popular e PSDG e PSOE, dictamina favorablemente a proposta presentada e proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o Plan Económico Financiero do Concello de Carballo 25-26, que se achega por incumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e regla de gasto na liquidación de 2024. Segundo, remitir o Plan Económico Financiero do Concello de Carballo 25-26 á Dirección Xeral de Política Financiera, Tesouro e Fondos Europeos, Subdirección Xeral de Entidades Financeiras e Corporacións Locais da Consellería de Facenda da Xunta de Galicia, de acordo co sinalado no artigo 21.3 do Real Decreto de 2 de novembro e o Ministerio de Facenda a través da Oficina Virtual para a Coordinación Financiera das Entidades Locais, de acordo co disposto no artigo 9.2 da Orden 2105 de 2012. Terceiro, publicar no Boletín Oficial da Provincia a efectos exclusivamente informativos a aprobación do Plan Económico Financiero do Concello de Carballo 25-26 e de acordo co sinalado no artigo 26.4 do Real Decreto 1463 de 2007 de 2 de novembro. O plan estará a disposición do público no portal de transparencia do Concello de Carballo dende a súa aprobación ata a finalización da súa vixencia. Ben, o noso O noso grupo vai votar a favor do Plan Económico Financiero do Concello de Carballo 25-26 en base ao que o informe de intervención. Entendemos que por responsabilidade, aínda que é unha cuestión técnica, entendemos que agora mesmo por a norma de estabilidade do Estado volvemos a estar un pouco restringidos, un pouco constreñidos en este sentido, pero si é ben certo que desde a intervención din que seguramente no ano 25-26 pois poidamos axustar todo o que temos pendente destes anos en donde tuvemos un pouco de manga aberta e, bueno, co cal nós estuvemos sempre de acordo nese sentido. Co cal, en base a eses informes, nos vamos a apoiar este plan económico financiero que además entendemos
que é fundamental para o noso Concello esta aprobación, porque a raíz desta aprobación podemos optar a distintas achegas ou a distintas subvencións de determinadas administracións públicas que realmente fannos falta para o desenvolvemento do futuro do noso Concello, co cal o noso voto vai a ser a favor neste sentido. Ben, no noso caso, sin ser irresponsables, vámonos a abster, porque entendemos que isto ven dado por unha situación creada polo propio goberno local. Cando se nos explica, se nos di que é unha situación sobrevida, pero estamos a falar de unha situación que xa se prevía, non? Este plan entendemos que é necesario, porque se non temos este plan, pois nos limita a hora de acceder a certas axudas e subvencións futuras, pero tamén é certo que nos limita xa nos orzamentos, condiciona os orzamentos do ano 2026 a hora de confeccionalo e, sobre todo, a hora de destinar partidas económicas no capítulo de inversións, non? Eu insisto, esta é unha situación xerada por un xeito de gobernar. Entendemos que estamos ante unha repetición anual do de sempre, non? Deixamos orzamentos sen executar, encontrámonos con que hai remanente e, en este caso, polo que nos entendemos, ven dado polo tema de esa obra que hai, no que se hai que adiantar eses pagos, que entendemos tamén que habería que revisar ese tipo de xestión que está comprometendo indirectamente ao noso Concello, pero evidentemente non nos vamos a opoñer a que haxa un plan económico financeiro, pero entendemos que é responsabilidade total e absoluta do grupo de goberno e sí que nos gustaría puntualizar que ao final este plan económico nos está comprometendo, por exemplo, a non poder endebedarnos nin neste exercicio nin no que ven. Sabemos que a política do Concello, do grupo de goberno, é intentar manter cero débeda, pero, nós non sabemos tampouco que pasaría nun suposto de ter un imprevisto importante no Concello, como se podería abordar. Con todo, entendemos que é necesario o plan económico porque así o marca a normativa, pero nós vámonos a abster. Bueno, boa tarde. Sí, vale. Así. Aí, Luis, aí. Aí, sí. Dios, así. Vale. Así. Bueno, pois boa tarde. Decir, en primeiro lugar, que, se vostede lembra, eu creo que debe facer fai un par de meses que presentaron vostedes unha moción aquí no Salón de Plenos, precisamente demandando a necesidade do uso dos remanentes de tesorería. A situación ben creada porque no 2024 xa se recuperan as regras fiscais. E as regras fiscais non son ni máis ni menos que un corsé para evitar o gasto público. Na liquidación do 2024 o que incumplimos foi estabilidade orzamentaria porque os gastos procedentes da incorporación de remanentes computan como gasto, pero non como ingreso. Eu creo que iso xa o dixemos varias veces. E, ao mesmo tempo, a regra do gasto é un límite que pon ou que se pon desde
o Goberno Central, seguindo instruccións europeas, precisamente o límite para non seguir gastando. Pero estas regras teñen unha perversión, porque o sorprendente é que nós incumplimos a regra do gasto na liquidación do 2024 e resulta que por incumplila nos vamos a ter un límite máis alto para o ano que ven. É dicir, na liquidación do 2025 vamos a poder gastar máis que o que gastábamos no 2024. Polo tanto, esta é unha situación que está creada en estes momentos porque se recuperaron as regras fiscais. E é unha situación, como explica moi ben o informe de intervención, é unha situación provocada por dúas cuestións. Por unha, o uso dos remanentes para gastos xerais e, por outro lado, a non ter ingresado a parte que lle corresponde, en este caso, a Diputación Provincial, unha vez rematada a travesía de Sísamo. En ese sentido, e iso tamén o di o propio informe de intervención, o plan económico financiero é algo que está regulado por norma, que xa desde o 2012 establecía que se unha administración non cumple a estabilidade e a regla do gasto, ten que facer un plan económico financiero. Pero en que consiste este plan? Se se fixa na previsión que se fai desde servicios económicos, é unha previsión que non vai constreñir para nada o que poida ser os ingresos e os gastos que ten o Concello, que si é verdad é que se recomenda claramente un non uso dos remanentes. Iso é o que se recomenda fundamentalmente, pero despois non hai que facer ningunha medida de carácter adicional e tampouco precisa ningunha medida correctora, que poida afectar o que poida ser a previsión de ingresos ou a reducción dos gastos. Iso é moi importante deixalo claro, que non son... Xa Carballo tuvo no seu momento tamén outro plan de estabilidade que despois quedou sin validez ao suspenderse as regras fiscais. Polo tanto, é moi importante deixar eso claro, que o plan económico financiero é simplemente unha senda, un compromiso por parte do Goberno de que no 25 e no 26 volvamos a cumplir o que sería a estabilidade financiera e que non incumplamos a regra do gasto. Si ben, dentro do noso grupo nos entendemos que o seguimento das normas de estabilidade e a regra do gasto son de obrigado cumprimento. Chegou o momento de acatalas, tivemos aí un marxen que, bueno, nós sempre o consideramos favorable nese momento, que podemos gastar o remanente, e eu creo que o informe de intervención é bastante claro neste senso, no sentido de que, bueno, pois xa teremos que facer este informe económico-financiero, pois as veces que faga falta para cumplimentar o que nos pide a normativa, Neste caso, bueno, pois é verdad que na implementación, no que sería a implementación do orzamento do ano 2024, como ben dixo a concelleira delegada de Facenda, bueno, pois houve uns gastos de determinado xeito que se están xustificando, pero tamén é ben certo que o interventor deste Concello está dicindo que, en teoría, entre o ano 25 e 26, isto debería quedar axustado. Co cal, se hai que estar un ano ca regla de gasto, pois non pasa nada, porque tamén xa estivemos anteriormente a que nos abriran a man, E hai outros concellos que levan, desde o inicio desta lei de estabilización e norma de gasto, pois tendo que facer este informe económico financiero, nos, bueno, fomos salvando un ano e agora volvemos a tocar. Pois non pasa nada, simplemente hai que justificar pois os ingresos e gastos que temos e onde estamos gastando os nosos cartos, que a min pareceme absolutamente esta fiscalización absolutamente perfecta en calquer concello, entre eles o noso. Eu simplemente dicir que o gallá que se repita de novo a historia e que se escoite esa petición salida deste pleno de que se poida utilizar o remanente e que non haxa que aprobar aplicar este plan de estabilidade. Simplemente decir iso. Polo demais, mantémonos na abstención.
Perdón, e agradecerlle a claridade á señora Lendoiro por aclararnos as dúbidas que poideran surdir no que é o punto da orde do día. Perdón. O tema das normas fiscais, da regla de gasto, xa había que remontarse á época do ministro de Economía e Facenda, o señor Montoro, donde se aplicaron esas normas por imperativo da Unión Europea. Até aquel momento, calquer concello podía incorporar os remanentes sen ningún problema e gastar donde o concello así o considerara. A partir dese momento, o gasto estivo moi restringido. Dábase a circunstancia de que concellos que tiñan altos remanentes non o podían repercutir no benestar dos veciños. Precisamente esta moratoria en canto a esa aplicación levou a que puidéramos incorporar remanentes e todos estivemos de acordo en que había que aproveitar a oportunidade para gastar eses remanentes. Todos estivemos de acordo, todos, sin excepción, en este salón de plenos. Eso foi o que provocou que ao incorporar, lembren vostedes que o ano pasado esgotamos o remanente prácticamente na súa totalidade. Creo que ao final quedaron sobre 600.000 euros simplemente por se houbera algunha outra previsión extraordinaria. Esgotouse prácticamente todo o remanente disponible. E iso era, sí ou sí, que iba a provocar ese desequilibrio económico-financiero. Pero prodúcese no Concello de Carballo e en todos os concellos que utilizaron a mesma estrategia, aproveitando a coyuntura política, todos que tivéramos remanentes incorporámoslo. Estamos vendo como os concellos que utilizaron esa estrategia todos teñen que aplicar ese plan económico financiero. En canto ás causas de por que en este momento o Concello de Carballo está en desequilibrio, pois digo que a pesar de que estamos nunha moi boa situación económica e de que incorporamos un altísimo remanente o ano pasado, pois hai esa subvención de a Diputación Provincial para a travesía de Sísamo, que, como ocurre con prácticamente a totalidade das subvencións de outras administracións, primeiro certifícase e despois é cando se recibe a achega económica. Pero pasa cos da Diputación, pasa cas da Xunta, pasa cos do Estado e, sobre todo, pasa cos fondos europeos. Cos fondos europeos poden tardar algo máis de 2 anos incluso en facer a liquidación oportuna despois de realizar previamente todas as fiscalizacións necesarias para acreditar, para comprobar que a finalidade dese fondo está cuberta na súa totalidade. Por lo tanto, eu sigo dicindo que o Concello de Carballo seguirá suscribindo convenios con todas as administracións que permitan seguir mellorando a calidade dos servicios e das comunicacións no noso Concello. É indudable que a travesía de Sísamo é unha actuación exemplar e que lle agradecemos moito á Diputación Provincial e a todas as persoas que fixeron o posible para que ese convenio sexa unha feliz realidade, e en concreto aquí temos un compañeiro que está sentado no salón de plenos como é Xosé Regueira, que xogou un papel fundamental xunto co señor Pequeño, que daquela era o diputado de Vías e Obras, e tamén co presidente da propia Diputación, o presidente Valentín, Formoso. É dicir, pois, ojalá tuviéramos oportunidades de asinar convenios así, aínda que despois tuviéramos que facer algún equilibrio económico-financiero. Que xa digo, son cuestións menores, e se se analiza en detalle o informe dos servicios económicos da interventora municipal, a conclusión tamén é evidente. Non é nada preocupante. Non hai que recurrir a ningunha situación extraña, nin de ter que variar algún tipo de carga impositiva, fomentar o maior incremento de ingresos, non, é dicir, simplemente coa situación na que está pedindo prudencia precisamente na incorporación de remanentes, Carballo entrará nesa estabilidade, sin dúbida ninguna.
con esa perversión que nos comentaba a concelleira de Facenda, e que ademais agora o listón está con 3 millóns máis que vamos a poder gastar. É unha incomprensión do propio sistema, non? É dicir que, por incumplir, agora vamos a ter máis ventaxas. Bueno, pois é como está regulado todo isto, que antes da lei Montoro, antes calquer corporación podía incorporar os remanentes sin ningún tipo de cortapisa e sin ningún tipo de problema. E, ademais, o Concello de Carballo creo que sempre foi un concello que se caracterizou por ser moi prudente nos investimentos e moi prudente na xestión dos recursos de todos os veciños e veciñas de Carballo. Por tanto, sería con 14 votos a favor e 5 abstencións. O punto número 7, proposta de aprobación dos estatutos da entidade de conservación, xestión e modernización do polígono de Carballo. A presidenta da sesión dá conta da proposta da alcaldía contida no expediente que a parte expositiva que se transcribe. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos citados, a Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais, con 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, 4 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular e PSDG-PSOE, dictamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. 1. Aprobar os estatutos que rexerán a entidade de conservación, xestión e modernización do polígono de Carballo que presentou no Concello a Comunidade de Propietarios do Polígono Industrial de Bertua o día 14 de maio de 2025, rexistro de entrada 2962. Segundo, notificar este acordo á Comunidade de Propietarios do Polígono Industrial de Bertua no prazo de 10 días hábiles dende a súa data para o seu coñecemento e continuación ca tramitación contida no artigo 85.2 da Lei 3/2022 de 18 de outubro de áreas empresariais de Galicia. Si, o noso grupo vai a cambiar o sentido do voto da Comisión Informativa. Entendemos que é unha boa nova despois de falar e, sobre todo, entre outros, co xerente do polígono industrial. Bueno, pois nos congratulámonos de que teñan aprobación destes estatutos polo que se rexerá a entidade de conservación, xestión e modernización do noso polígono. Sempre tivemos a vontade de que o noso polígono fora un referente en Galicia, non neste sentido, neste senso, e ademais sempre mirar cara a veciñanza, todo o que poida ser sumar e todo o que poida ser para crear postos de traballo para que entidades asenten no noso Concello, pois nos congratulámonos nesto. Entón, nos queda claro que todo o que sea remar a favor do noso Concello, da nosa localidade, dos nosos traballadores, das nosas empresas e, sobre todo, tamén poñer a Carballo como un referente neste sentido que é das primeiras polígonos que se adaptan a esta nova norma, pois congratulámonos, co cal vamos a votar a favor moi gratamente. Ben, nós tamén vamos a votar favorablemente, modificamos a abstención proposta na comisión. Sí que, bueno, creo que é un momento para amenizar a asociación de empresarios, neste caso de propietarios do polígono, pola súa boa labor, pola súa proactividade. Como ben dixo a señora Vila, son pioneiros na aplicación destes estatutos, desta entidade de conservación, e tamén aproveitar tamén para, creo que é un motivo de orgullo para todos os carballeses, que un carballés sexa o presidente da Federación Galega de Parques Empresariais, o señor José Ángel Vázquez Verdiñas, a quen dende o Grupo Popular parabenizamos aquí no Pleno, e é unha mostra, como non pode ser de outro xeito, de ese bo facer dos empresarios do polígono. Manifestar, antes de que se poña en riba da mesa, que dende o Partido Popular de Carballo estamos a traballar tamén para que canto antes chegue esa necesaria ampliación do polígono que todos desexamos que chegue canto antes. Bueno, a verdad que
a dinamización que ten o polígono de Carballo, con un montón de empresas, máis de 200 e máis de sobre 3.000 personas traballando xa ali, pois, bueno, agora podemos saudar que haxa movimento de acción, pero outros levábamos dicindo que estes movimentos tiñanse que ter iniciado fai moitísimo tempo. Ben está que dunha vez por todas se empece considerando que o polígono industrial de Bertoa é e será un polígono estratégico e que o eixo entre Carballo, Laracha e Arteixo vai a ser un eixo altamente dinamizador da economía de todo este espacio ao sur da área metropolitana coruñesa. Eu, ademais, que teño contactos permanentes cos empresarios do polígono, recibirán este acordo unánime con satisfacción. Eu creo que eso honra precisamente a un concello como Carballo, a todos os grupos municipais, e informar que coñecedores outros polígonos que en Carballo xa estaban tan avanzados nesta tramitación destes estatutos, xa houbo outros varios polígonos que lle pediron el corta e pega para tamén imitar esta iniciativa. Bueno, pois ben está que sexamos os primeiros, pero tamén ben está que haxa outros que tamén queiran escoller un camiño exemplar, como é exemplar o traballo que se está a facer por parte do empresariado. E ogallá todas as administracións poidamos estar á altura das circunstancias de que un Carballo industrial, comercial, dinamizador, pois todos teríamos que procurar estar a esa altura. Por lo tanto, eu creo que é unha moi boa nova que todos aquí avalemos por unanimidade esta iniciativa que parte, como ben se dixo, do propio empresariado do polígono industrial. Punto número 8, moción do Grupo Municipal do Partido Popular, rexistro de entrada 2947 de 14 de maio sobre financiamento do sistema de atención á dependencia. O ditamen da Comisión Informativa di o seguinte: a Presidenta dá conta da moción presentada polo Grupo Municipal do PP, rexistro de entrada 2947 de atención sobre o financiamento do sistema de atención á dependencia ca parte expositiva que se transcribe. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Réximen Interior e Asuntos Xerais, con 3 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, 8 abstencións dos representantes do Grupo Municipal do BNG, 7 e do PSDG-PSOE, 1, dictamina favorablemente a moción presentada e proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Presentar unha memoria económica concreta na que se avalíe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia. 2. Atender as suxestións feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo que considere as peculiares circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia. 3. Cumprir o cofinanciamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta de Galicia e do Goberno Central sexa equitativa. 4. Saldar a débeda acumulada ca nosa comunidade en materia de dependencia, que ascende a máis de 2.500 millóns de euros, para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren. E quinto, dar traslado deste acordo á Xunta de Galicia e ao Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030. O grupo proponente. Agora, todos sabemos que a Unión Europea é a rexión máis envellecida do mundo. Dentro da Unión Europea existen varias rexións nas que se agudiza especialmente esta situación. É unha desas rexións, indiscutiblemente Galicia, onde as persoas maiores de 65 anos xa representan máis dunha cuarta parte do total da poboación. Eu estive buscando datos extrapolados a Carballo e o dato que atopei, non sei se o máis actualizado, pero sí que nos pode dar unha idea no dato que atopei eu do ano 2022, se non recordo mal, é que en Carballo hai unhas 5.500 persoas maiores de 65 anos, isto suporía o 17,3% da poboación. Coas posibles variacións que poideran experimentarse ata día de hoxe,
entendemos que xa é un porcentaxe da poboación importante e tamén entendemos que así o experimentan e así o poden corroborar a gran atención que se lle dá dende a Concellería de Servizos Sociais. Todo isto ven a nosa reivindicación porque aprobouse no Congreso cunha amplia maioría a Lei Estatal 39/2006 do 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia. Este é o marco normativo aprobado hai preto de 20 anos, no que se recollen os dereitos dos cidadáns, pero tamén se recollen os deberes de todas as administracións implicadas. Casi 2 décadas despois da aprobación desa coñecida Lei da Dependencia, coñecida como Lei da Dependencia, estamos ante un problema estrutural de financiamento que Galicia leva denunciando dende hai moitos anos. A lei, como todos sabemos, fixa que o gasto dos servizos e prestacións debe asumirse ao 50% entre as comunidades autónomas e a Administración Xeral do Estado. Algo que dende a aprobación da lei, como digo, hai case 20 anos, nunca sucedeu e actualmente segue sen corrixirse. E máis, é unha situación que hai escasamente unha semana, 2 semanas, podemos chegar a ver un esperpento como que o Goberno Central asinou un documento no que se comprometía a cumplir a lei con territorios específicos do Estado español e nos entendemos que con isto o que está facendo é recoñecendo que non vai a cumplir co resto das comunidades. Hai un crecente forzo inversor, tanto por parte da Administración autonómica, pero tamén da Administración local, e así hai que recoñecelo. Deste xeito, o propio Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030, nunha memoria de análisis do marco normativo da Lei de Dependencia, recoñece textualmente que non se alcanza nin en términos absolutos nin en términos relativos o cumprimento do obxectivo da financiación do 50% que marca a lei. Polo tanto, o Goberno Central está recoñecendo que non achega o que debe achegar por lei e isto está perxudicando gravemente, en este caso que nos compete a nós, as arcas municipais. Este ano, Galicia inviste no eido da dependencia máis de 700 millóns de euros. E preto do 70% proceden das propias arcas autonómicas, mentres que a Administración Xeral do Estado faise cargo da parte restante. No caso concreto de Galicia, as achegas ao sistema de atención á dependencia por parte do Goberno Central redúcense dun ano a outro. No ano 2023 achegaban o 40%, e no ano 2024 achegaron o 34,9%. Evidentemente, isto o que provoca é que a débeda acumulada siga medrando e xa supera a día de hoxe os 2.500 millóns. Son 2.500 millóns de euros que, sen dúbida, axudarían a colaborar máis intensamente cos concellos e aliviar un pouco esa carga que asumen os concellos. Pero é que, ademais de non chegar o financiamento axeitado, o Goberno Central tamén realiza modificacións normativas sin ter en conta o resto das administracións, que son as competentes, e no caso dos concellos, as que xestionan a maioría dos servicios de dependencia. Hai un Real Decreto do 18 de xullo do ano 2023 que modifica o sistema de prestacións en dependencia de xeito unilateral e sen contar coas comunidades autónomas. E ano e medio despois, o pasado mes de febreiro, o Ministro de Dereitos Sociais, Consumo e Axenda 2030 presentou un anteproxecto de lei da reforma da Lei de Dependencia e a Lei de Discapacidade. Son cambios que conlevan obligacións ao resto das administracións, pero, ademais das obligacións, falta o correspondente financiamento. Non veñen esas obligacións acompañadas do correspondente financiamento.
Podemos poñer, por exemplo, que se amplíanse as contías das prestacións e fanse modificacións directas no servicio de axuda no fogar que tanto está a supoñer para o noso Concello. E agora incluso se incrementa a intensidade do servicio. Aumentan as horas mínimas para atender a unha persoa en situación de dependencia, amplía as accións a realizar no servicio, xa que agora tamén contempla tarefas fora do fogar para ir á compra, ao médico, ao centro de día, por exemplo. E todo isto que nós consideramos que pode ser necesario, evidentemente, porque hai que avanzar na axuda a que non necesita, pero é certo que leva un encarecemento importante do servicio. E, ademais, conleva a que as empresas necesiten máis persoal para facer o mesmo servizo e tamén obriga aos concellos a modificar os contratos que estén en vigor coas empresas prestadoras do servicio. Actualmente o SAF en Galicia percibe no máis de 24.000 persoas, é un servicio de competencia municipal ao que os concellos galegos destinan unha boa parte do seu orzamento, tamén Carballo, e nos recoñecemos que se está facendo un esforzo económico relevante coa axuda tamén da Xunta de Galicia que aporta 140 millóns de euros no que é o Servicio de Axuda no Fogar para Galicia. Nós entendemos que incrementar este servicio como quer impoñer o Executivo Central sen ter en conta as comunidades autónomas que son as que o financian na súa maior parte, nin aos concellos que son os que xestionan e tamén lle costan fondos propios, require de máis recursos e, sobre todo, de máis persoal, dous requisitos indispensables ignorados polo Goberno. Nós insistimos, a reforma da lei debe de vir acompañada de financiamento. E no caso concreto da nosa comunidade, debe ter en conta a dispersión e o envellecemento da poboación, que son factores que incrementan considerablemente o custo dos servizos e que obligan as administracións galegas a realizar un esforzo económico moito maior. En resumo, non se poden impoñer máis obrigas aos concellos sen que a reforma veña acompañada do financiamento necesario. Por iso, nos solicitamos o apoio de todos os grupos, entendemos que debería de saír co apoio unánime da corporación e solicitamos ao Goberno Central a presentar unha memoria económica concreta na que se avalíe e determine o custo da modificación da Lei de Dependencia, atender a suxestión feitas pola Administración Autonómica Galega a este cambio normativo que considere as peculiaridades circunstancias da realidade social e demográfica de Galicia, que se cumpra co financiamento do 50% da Lei de Dependencia para que a participación da Xunta e o Goberno Central sexa equitativa, non porque o diga a nosa moción, sino porque así o di a lei, saldar a débeda acumulada coa nosa comunidade en materia de dependencia que ascende a máis de 2.500 millóns de euros para así poder achegar máis recursos ás persoas dependentes que o requiren e, xa por último, dar traslado deste acordo ao Ministerio de Dereitos Sociais, Consumo e Agenda 2030. Sinto se me estendín moito, pero creo que todo o que manifestei era necesario para poñer en antecedentes e para pedir o apoio, se pudera ser unánime, da corporación. Moitas gracias. Ben, teño que decir que quero destacar en primeiro lugar que a competencia en canto a dependencia pertenece concretamente á comunidade autónoma, a todas as comunidades autónomas. Neste caso, estamos falando a comunidade autónoma de Galicia, co cal o Goberno galego sería a Xunta de Galicia. Tamén teño que decir que o Goberno Central do Partido Socialista, que neste caso eu entendo que a moción vai aí un pouco directamente contra o Goberno do Estado, levou a cabo modificacións normativas co obxectivo de mellorar e adaptar o sistema de dependencia ás necesidades actuais e sempre buscando un equilibrio entre eficiencia e eficacia e equidade, ademais. Reconocemos que estas reformas teñen que contar ca colaboración das comunidades autónomas, polo que eles entenden que están abertos a dialogar e incorporar as súas suxerencias, pero tamén é ben certo que a oposición do Partido Popular en Galicia intenta presentar estas reformas como un ataque, cando en realidade son avances que benefician a todas. A realidade é que o Goberno ten aberto canais de diálogo e ten buscado consenso, neste caso a diferencia do Partido Popular de Galicia, que moitas veces bloquea e oponse sin aportar solucións
constructivas. En segundo lugar, a ampliación das horas do servicio de axuda no fogar responde á voluntade do Goberno Central de mellorar a atención ás persoas en situación de dependencia. Sin embargo, tamén o Partido Popular en Galicia intenta facer que isto se faga sin recursos, cando en realidade estamos destinando máis fondos e recursos para estes servicios, para que estes servicios poidan ofrecer unha atención digna. A oposición en Galicia, neste caso, a oposición o Goberno galego, que non sería oposición Galicia, pero sí oposición ao Goberno do Estado, en lugar de apoiar estas melloras, busca crear alarma e desinformar a ciudadanía. Ben certo que se nos pensamos nas persoas que temos o noso cargo e que dependen da axuda no fogar, é verdad que o mellor fai tanta falta como que os acompañen ao médico, ou os acompañen a unha compra, ou os acompañen incluso ao banco. É tan importante como que lle van facer algún tipo de necesidade no fogar, e eu remíteme a todas as persoas que teñen a alguén ao seu cargo como dependentes. En todo caso, que accións toma o Goberno para saldar a deuda en Galicia? Bueno, pois en todo caso está o obxectivo do Goberno Central é que Galicia reciba financiación xusta e suficiente para atender as persoas dependentes, pero tamén é ben certo que temos que ter en conta que estas modificacións e todo o que conleva tamén teñen en contra a oposición do Goberno de Galicia, que intenta desviar a atención, pero a realidade é que incrementaron os recursos destinados a esta lei, estáse traballando a saldar a deuda pendiente. A diferencia, que o Partido Popular en Galicia, en lugar de colaborar, busca politizar un asunto que requere unidade, compromiso para mellorar a vida das persoas dependentes. Nós, en todo caso, o que sí temos que decir é que nós creemos que temos que facer un esforzo como sociedade para axudar as persoas dependentes. Creemos que todos os avances que se poñan en este sentido temos que apoialos. Tamén creemos que é moi fácil votar contra un goberno que fai unha norma e que é verdad que ten un compromiso de financiamento cas comunidades autónomas, pero tamén é verdad que algunhas comunidades autónomas ni siquiera que se queren sentar a dialogar. E si teño que facer fincapé en que todas estas cargas terminan a cargo ou ao lombo dos concellos. Neste caso, o noso concello destina moitos recursos a axuda á dependencia. Tamén, por certo, que desde a Xunta de Galicia tampouco se cumplen todos os compromisos tamén que se requira ao Goberno Central. Eu defendo iso, pero ao mesmo tempo tamén desde a Xunta de Galicia ou desde o Goberno da Xunta de Galicia tamén os compromisos están debilitados con respecto aos concellos, e nós temos que congratularnos que o noso concello ten recursos económicos suficientes e unha parte do noso orzamento vai destinado a estas axudas. Outros concellos non teñen estes recursos económicos e vense completamente asfixiados e non poden chegar nin siquiera a terminar de financiar todas estas axudas. Agora ben, se ben certo, reitero e repito, que da mesma maneira que o traballo vai evolucionando, incluso agora podemos teletraballar, da mesma maneira a nosa xente maior ou nosos dependientes que non teñen por que ser persoas maiores, que poden ser outro tipo de persoas, se é verdad que necesitan acompañamento médico, porque os fillos, os irmáns, os netos, os pais están traballando, ou poden necesitar facer unha xestión nun banco, ou poden necesitar que os acompañen a calquera outra xestión, simplemente comprar unha botella de zumo ou uns yogures. Entón é verdad que neste sentido que se reformara ou que se evolucionara ou se intentara que a norma abarque máis servicios, a nós temos que defendelo por encima de todo. Agora ben, xa digo, eu creo que temos que mirar no espello e requerimos a distintas administracións cando non nos queremos sentar a negociar e nin siquiera somos capaces de explicar a dispersión da nosa comunidade autónoma, porque ao mellor nin siquiera que nos interesa que a idiosincrasia que temos os galegos se poña de manifesto, e resulta que nós non somos capaces de facerlle frente a esas mismas requerimentos ou esas mesmas obrigas que teñen os concellos na nosa comunidade autónoma, porque os concellos tamén teñen esa mesma dispersión e teñen esa mesma problemática. Gracias. Señora Ures. Como en repetidas ocasións escoiteille o voceiro do Partido Popular falar da sobrecarga que teñen os concellos no financiamento do SAF, gustaríame propoñerlle unha achega para ampliar
A parte propositiva, que sería tamén instar a Xunta de Galicia a que incremente a súa achega ao financiamento do SAF ata 20 euros hora, tanto para o servicio de dependencia como para a libre concurrencia ou básica, co obxectivo de aliviar a carga económica que asumen os concellos. E outro punto que sería tamén instar a Xunta de Galicia a que restaure a obrigatoriedade do informe social como documento perceptivo na tramitación das solicitudes de dependencia. Bueno, non me dou tempo a anotar todo. Normalmente, cando se fai así unha emenda de achega, de engádega, en este caso, supoño que non la pasaría por escrito. De todos os xeitos, eu creo que a nosa moción é moi clara e creo que temos que centrar o tiro, por decirlo de alguma maneira, en instar ao Goberno Central a que cumpla co 50% da achega da dependencia. Habría que debatir en outra ocasión si queremos tamén pedirlle un esforzo maior á Xunta de Galicia. Eu só lle podo dicir, dende o ano 2009, o incremento de inversión en dependencia, que a mí non me gusta chamalo gasto, pero o incremento de inversión en dependencia multiplicouse por 4, pasou dos 224 millóns de euros aos 728 millóns de euros que están nos orzamentos deste ano. Eu creo que o esforzo que fai a Xunta de Galicia, evidentemente, sempre podemos pedir máis, pero creo que non hai dúbida de que a Xunta de Galicia está facendo todo o posible. En canto á falta de diálogo, eu creo que sí hai diálogo. A conselleira sí se reuniu co presidente da FEGAMP, co alcalde de Vilagarcía, estáse intentando chegar a un acordo, hai unha clara intención da Xunta de Galicia de incrementar de esos, se non me equivoco, son 12 euros o que está poñendo a día de hoxe, pero claro, pedir un compromiso de 12 a 20 mentres que o Goberno Central non cumpla ca súa parte da dependencia, eu sinceramente non o vexo, non? Eu creo que se podería debatir en outro momento. Eu creo que deberíamos de votala tal cual como a presentamos, e é certo que temos que ver que hai un esforzo por parte da Consellería e da Xunta de Galicia para ir incrementando esa cantidade económica, pero sí que é certo que non, creo que o obxecto desta moción, non? Por parte do Goberno Central pasamos dun 40 a un 34, a ver a cifra que se chega este ano. Vemos que está habendo compromisos con outros territorios, nos entendemos que ten que haber unha igualdade de trato para todos os territorios. Xa sabemos o xeito de actuar que ten este Goberno, pero eu, sinceramente, señora Vila, eu sinto que o tome como un ataque político o feito de traer esta moción aquí. Eu creo que o tono e a exposición que fixen da nosa iniciativa creo que era conciliadora, creo que era dende un punto de vista de intentar entre todos facer chegar un mensaxe de que se cumpra a lei e, sobre todo, de que non se faga un agravio comparativo con Galicia e que se nos teña en conta a nosa singularidade. Eu non teño moito máis que decir. Eu manteño o texto orixinal, gustaría meter o apoio unánime, insisto, e eu creo que poderíamos entrar a debatir en outra ocasión se a Xunta podería chegar a máis contía ou non. Eu creo que xa se foi incrementando na medida das posibilidades que pudo facer a Xunta de Galicia. Creo que pedir agora un salto de 12 a 20 sin que por parte do Goberno Central salde esa débeda de 2.500 millóns e a maiores se comprometa a que de agora en diante vai a cumplir coa parte que lle obriga a lei, eu creo que non estamos pedindo algo que non sexa cómodo de votar para todo o mundo. Entendo que vostedes queren tamén aproveitar para reclamar ao Goberno Autonómico, pero creo que o compromiso do Goberno Autonómico está fora de toda a dúbida que a dependencia. Sí, señor Lorenzo, eu lamento profundamente que vostede pense que o meu tono é diferente a conciliador.
E máis, é público notorio neste salón de plenos que eu ni sequera necesito micrófono para falar, polo tono de voz que teño, non? Quero dicir, non é algo, é idiosincrasia desta voceira municipal. Pero, bueno, en todo caso, sí que lle quería dicir que eu ainda tiña dúbidas, aínda que vostede pense que nós estamos en contra desta iniciativa, eu tiña dúbidas concretamente en si votar a abstención. O noso grupo levámoslo deliberando esta tarde-noite e agora mesmo, incluso despois da súa intervención, tamén estábamos deliberando. Agora ben, lamentablemente, no noso grupo vai a ter que votar en contra, e digolle por qué, sempre lle digo, bueno, mellor os seus argumentos terminan facéndome cambiar de opinión ao noso grupo, non? Que non son eu a que mando aquí, somos, como se di, consensuados, dous compañeiros. Pero si é verdad que sería unha hipocresía pola nosa parte pois absternos nunha moción que vostedes din que non hai recursos suficientes por parte do Estado cando agora mesmo acaban de facerlle dúas enmendas e non acepta ningunha requerindo máis recursos por parte da Xunta de Galicia. E mire vostede, unha das cousas que vostede dixo que a dependencia fai tempo que, bueno, fai uns anos que a Xunta de Galicia, ou incluso este mesmo ano, está facendo máis esforzo, está incrementando máis os seus recursos, pero tamén lle quero deixar en riba da mesa que tamén se incrementa a necesidade. E, lamentablemente, a nosa población cada vez está máis envellecida, co cal cada ano hai máis necesidade. E, ademais, as necesidades son diversas. E se nós non temos esa empatía ou non temos esa sensibilidade entre este aumento da dependencia e este aumento das necesidades que ten esta dependencia, pouco importa que se paguen 12 euros ao día ou 20 euros ao día, non? Pero neste Concello eu creo que se está superaxustando incluso algo máis do que se está aportando a través de a Xunta de Galicia, podo dicir a concelleira delegada que me corrixa nos números, pero en todo caso, eu xa digo, nós si temos esa sensibilidade, si entendemos que as administracións teñen que aportar todo o que faga falta e que sexa necesario para a axuda á dependencia, temos que querer apoiar os nosos maiores, temos que querer apoiar as nosas persoas que dependen de nós, non teñen por que ser maiores concretamente, hai outros tipos de dependencia que tamén temos que aportar, pero tamén lle recordo que en Carballo temos un centro de día que está colapsado e que non dá máis de sí. Unha población de 31.000 habitantes e doutra que ven da fora. E tamén lle teño que recordar que temos un centro de atención a maiores, ou vamos a chamar geriátrico, que o porcentaxe público é mínimo, o resto é privado. E tamén lle teño que recordar que temos un centro de maiores ou dependientes que son persoas válidas, que é o que máis anos leva instituído ou posto no noso Concello. Eu creo que se a Xunta de Galicia non empeza a invertir en centros ou posibilidades para persoas maiores e dependentes e non empeza a invertir máis en garderías para que poida haber nenos, eu creo que a nosa poboación seguirá sendo envellecida, máis envellecida, e quero recordar, e isto digo para navegantes, que agora as cargas familiares que se levaban nese sentido, que levaban as mulleres agora traballan porque teñen que cotizar e teñen que xubilarse. E entón, esa rede que existía nas casas para cuidado de maiores, nenos e dependentes, agora xa non existe. E con nosos impuestos, eu creo que é de xustiza pedir que a administración pública, sexa cal sexa, que lle corresponda, neste caso, corresponde a Xunta de Galicia, que faga un esforzo para facernos unha rede para que todos poidamos vivir en paz e armonía. E, ademais, eu creo que é de xustiza que, despois de todo o que traballaron, da vida que pasaron, a nosa obriga que nós teñamos ansia e poñamos os recursos que fagan falta en riba da mesa para cuidar os nosos maiores, os nosos dependentes e incluso os nosos poucos nenos que nacen, que gracias ás persoas migrantes vamos mantendo a poboación. Porque se fora para as persoas non migrantes nacionales, agora mesmo estaríamos en déficit máis que precario. E digolle máis, eu son da xeración do baby boom e teño dúbidas de a ver que xeración
vai a seguir mantendo os nosos recursos, co cal pídolles que fagan un esforzo da mesma maneira que yo pido ao Goberno Central. Non teño ningún problema en pedirlo que se poñan enriba da mesa os recursos que fagan falta e, desde logo, que non lle poñan esta carga absoluta como a espada de Damocles ás administracións locais, porque eu congratúlome que o noso Concello vai tendo recursos para facerlle frente a isto, aínda que cada vez son máis dependientes, pero hai outros concellos que nin siquiera chegan a iso. Moitas gracias. Está? Xa está. Sí, vale. Señor Lorenzo, eu dicíalle simplemente a Chega porque na moción que se pasou pon moción do Partido Popular sobre o financiamento de atención á dependencia. A atención á dependencia sería a aportación da comunidade autónoma, efectivamente, pero tamén a do Goberno do Estado. Que entón, se estamos falando do financiamento da atención á dependencia, tamén a Xunta de Galicia como responsable e tendo a competencia última en servicios sociais debería aceptar esa chega. Pero, bueno, que veñan agora vostedes pedíndolle á Administración Central cartos cando foron vostedes mesmos os que a dilapidaron nos anos do goberno de Rajoy, do Partido Popular, creo. Non sei se acordan ou non queren, nese tempo a aportación do Goberno á Xunta de Galicia caiu a todo 18%, según datos do Inserso. Despois, a aprobación do Real Decreto Lei 20 do 2012, elimináronse niveis de financiamento, reducíronse prestacións, atrasáronse a incorporación dos dependentes de grado 1 ao sistema, aumentouse o copagamento por parte das persoas usuarias. E o que me parece, ainda desde unha óptica máis feminista, máis lesivo, é a eliminación das cotizacións á Seguridade Social das persoas cuidadoras, dos familiares cuidadoras, que foi un golpe tremendo contra os dereitos das mulleres deste país, que realmente son as que, de maneira mayoritaria, están cuidando as persoas dependentes, ascendentes ou descendentes. Como decía Mari Carmen, non é necesario falar de persoas maiores. Esas mulleres tiñan o único dereito de cotizar para unha xubilación. Aínda así, ese dereito cercenouselle completamente. Máis tarde, a lei orgánica, a lei Montoro, que citaba fai uns minutos o señor alcalde, de estabilidade orzamentaria, prohibiunos aos concellos investir. Naquel momento, a Xunta, que fixo? Nada. Calou, baixou a cabeza e aceptou o que lle viña. Eu creo que como administración responsable deberían facer un pouquiño de autocrítica e asumir máis responsabilidades, como incrementar ata 20 euros a aportación no SAF. Porque, a ver, en Carballo prestáronse neste ano pasado 93.574 horas do Servicio de Axuda a Domicilio. 393 persoas. Máis de 2,17 millóns de euros. E quen puxo os cartos? A metade, a Xunta de Galicia. A Deputación, sen ter competencias, que grazas a ela podemos mellorar bastante na prestación do servicio, o 9,02. As persoas usuarias, o 9,41. E o Concello de Carballo, o 31,5. Pero ese 31,5 non é real, porque aí solamente se contabilizan os gastos directos no SAF. Pero o SAF ten máis custes que os directos. Pois son traballadoras sociais que non están aí recollidas. Unha delas, de reforzo, grazas á Deputación da Coruña, puidose contratar. Aplicacións informáticas, material informático e dispositivos móviles que teñen as auxiliares, material funxible, gasto de electricidade e demais gastos que implica o propio servicio. Que, como mínimo, un de cada 3 euros do que costa o servicio de axuda a domicilio sale das arcas municipais. Ahora vir aquí con un dedo acusador como Goberno do Estado, como último responsable, pois tampouco non me parece o máis acaído. Vostedes eloxan o esforzo da Xunta.
Pero os datos oficiales mostran que é unha das comunidades que menos inviste en servicios públicos, en dependencia, como atención informal. Dio ao Observatorio da Dependencia. Eu creo que non falamos tampouco só de cartos, que falamos dun modelo. O modelo do PP é barato, patriarcal e clasista, porque máis da metade das prestacións que se dan en Galiza son para cuidados no entorno das familias, é dicir, mulleres que teñen que adicarse ao cuidado de persoas dependentes. Volvemos, ascendentes e descendentes, porque o 53% das prestacións son económicas, frente ao 36% que ten de media o Estado, donde aquí se recorta en servicios públicos, en centros de día, residencias, primando sempre un traballo feminizado de cuidados. O gasto, tamén hai menos prazas públicas para maiores de 65 anos e a lista da garda. A lista da garda para as persoas que presentan a solicitude de dependencia. O prazo máximo é 180 días. De media, según datos do Inserso, son 393. Moita xente non chega a ver esa resolución de dependencia. Falamos de máis, vostedes falan de máis de 700 millóns de euros, que tampouco quere dicir que o sistema sexa xusto ou eficaz, porque hai que mirar a calidade do gasto. A lista, volvemos ao mesmo, na lista de espera agora mesmo hai máis de 3.000 persoas. Falan dunha ratio, na moción, falan dunha ratio de cobertura do 98,46%. Dato enganoso, porque só mide as persoas con resolución favorable. E falaban de toma de decisións unilaterales. A decisión tamén a tomou fai nada, en decembro, a Xunta de Galicia, cando desoindo aos colexios profesionais de traballadores sociais, decidiu eliminar o informe social como requisito indispensable para recoñecer a dependencia. Leo palabras textuales do colexio, que é un ataque frontal ao sistema público denunciado polo colexio e que abre a porta a que xestorías privadas fagan as súas solicitudes. Non o digo eu, di o Colexio Oficial de Traballadores Sociais. Co cal, apoiar esta moción, que sí que a imos apoiar, como lle dixen, é como felicitar ao lobo por preocuparse polas ovellas. Pero, volvemos, sí que votamos a favor, porque creemos que o financiamento estatal para a dependencia é necesario, pero facémolo tamén con memoria, sabendo quen recortou, quen calou, e dicíndolle tamén á Xunta que non pode seguir fuxindo das súas responsabilidades, e que se estamos hoxe na situación na que estamos no sistema de dependencia é por decisións políticas tomadas polo Partido Popular, tanto na Moncloa como na Xunta de Galicia en San Caetano. Eu rogaría que se fora breve. Moi breve, simplemente agradecer o apoio do Grupo de Goberno. Recollemos esa crítica, nos gustanos mirar para diante, pero tamén somos conscientes do pasado e eu non lle podo negar nada do que dixo con respecto ao que xa pasou. Pero creo que se estamos para construir un futuro mellor para a xente dependente, eu creo que é hacia onde temos que mirar. Insisto, agradezolle moito o seu apoio. Nós simplemente pedimos que se cumpla a lei, porque sabemos perfectamente que se salda esa débeda de 2.500 millóns vai a redundar nun alivio económico para todos os concellos, e se se cumpre co 50% que está marcado por lei, que é o que se está a pedir, tamén vai a redundar nun alivio para os concellos e, sobre todo, nunha mellor atención ás persoas que o necesitan. Hai moito por facer. Aquí non hai autocomplacencia de ningún tipo.
Eu creo que se está traballando, que se están dando pasos hacia adiante, pero é certo que hai moito por facer e hai moito que traballar, porque todos os que temos vida sabemos como se está pasando mal a xente que ten que afrontar unha situación con un cuidado, con unha persoa dependente ao seu cuidado. É simplemente dicirlle, señora Vila, que vostede falame de empatía, fala aquí de atención ás persoas necesitadas, pero vostede vai a votar en contra. Non teño nada máis que decirlle. Moitas gracias. No, eu simplemente estou totalmente de acordo que se cumpla a lei. E a lei é meridiana, clarísima. 50% uns e 50% outros, por lei. E eses outros non somos os usuarios, non son os beneficiarios do servicio, non somos as administracións locais. O 50% debería de achegala ao Estado, que estamos de acordo que non chega a esa porcentaxe, e o outro 50% é responsabilidade da Xunta, que nin se lle chega ao que está aportando o Estado. Entón, bueno, cando un fai a crítica, tamén ten que facer a lectura interna de que está a suceder aquí. E en esa lectura interna vemos, tal como apuntou a concelleira, que Carballo e o resto dos concellos galegos temos que achegar para mantemento dun servicio básico para a cidadanía, temos que achegar cerca dun 40% de recursos propios. Cando a lei di que unha administración local tiña que achegar cero, simplemente xestionar, pero cero de recursos económicos. 50% a Xunta, 50% o Estado. Mantemos o sentido de voto favorable, sería con 12 votos a favor, 5 e 12, 17 votos a favor e 2 votos en contra. En contra. Sí, en todo caso, o noso voto en contra, a pesar dese chantaje medio emocional que me acaba de facer o voceiro do Partido Popular, é que, bueno, pois dar exemplo en todo caso, non? Todos a partir de aí, lamentablemente, eu tiñamos a intención de abstención, pero o señor Lorenzo pois vai a ser imposible. Gracias. O punto número 9, seguimento dos órganos de goberno, informe de tesorería e intervención sobre o cumprimento dos prazos establecidos na Lei 15/2010 de 5 de xullo de modificación da Lei 3/2004 de 29 de decembro, donde se establecen as medidas de loita contra a morosidade, dación de conta. Simplemente decir que en este último trimestre o período medio de pago foron de 30,24 días. O punto 9.2, información rendida ao Ministerio de Facenda sobre a execución do primeiro trimestre de 2025, o informe dos servicios económicos di que non hai débedas con entidades financeiras e que considérase que a corporación cumplirá a regla de gasto ao peche deste exercicio. En resolucións de alcaldía, dar conta do decreto do Plan Provincial de Cooperación sobre o saneamento do vial Feira de Verdillo a Brea, aprobación do proxecto correxido, e tamén sobre millora da accesibilidade da C414 de Xoane, aprobación do proxecto correxido. Dase conta tamén de resolucións dictadas entre o día 23 de abril, número 1106, e o día 20 de maio, número 1422. Acordos da Xunta de Goberno Local as celebradas os días 21 de abril de 2025 e 5 de maio de 2025. E antes de rogos e preguntas, para que todos teñamos presente, o calendario do mes de xuño é un calendario especial. Coincidiría que o pleno é o día 30 de xuño, co cal as comisións informativas deberían ser o 24 ou 25 de xuño. Entón, comentamos de adiantar o pleno a antes do San Xoán, porque senón quedaría todo moi tarde. Entón, faise a proposta de que as comisións informativas sexan o luns 16 pola mañán, a partir das 9:15, e o pleno o día 19, día do pregón, tamén a esa mesma hora, ás 9:15.
E así quedaríamos co San Xoán para libre disfrute de todos e cada un dos corporativos e corporativas. Rogos e preguntas? Sí. Sí, xa se intentou poñer datas que non había actividade parlamentaria. Sí? Sí. Sí, sí, sí. Sí, porque como se convoca pola mañán o 16, xa se convocaría o mesmo 16. E daquela quedarían o 17 e o 18. Como? Efectivamente, efectivamente. E pola mañán tamén. E así quedan as tardes máis para disfrute e ocio para algúns e algunhas. Bueno, rogos e preguntas. Hai unhas preguntas que quedaron sobre da mesa, bueno, que non quedaron sobre a mesa, que a proposta do voceiro do Grupo Popular considerou oportuno formulalas no presente pleno. Ben, entre o 18 e o 22 de setembro do ano... Bueno, a verdade é que non sei exactamente a orde de rexistro, supoño que é indistinto, vale. Entre o 18 e o 22 de setembro do ano 23 realizouse no contexto da Semana Europea da Mobilidade unha experiencia piloto por parte do Concello de Carballo na que se puxo en funcionamento un autobús urbano de servizo gratuito para os usuarios que unía a estación de autobuses co Parque Comercial A Revolta e o polígono industrial de Bertoa, onde traballan máis de 2.000 persoas. No anuncio que se facía na páxina web do Concello podíase ler o seguinte: trátase dunha experiencia piloto coa colaboración de Arriba que responde a unha antiga demanda do empresariado do polígono e que permitirá coñecer a demanda do servicio para poder trasladar unha solicitude formal á Xunta de Galicia, administración competente en materia de transporte. Por todo exposto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular trasladamos a seguinte pregunta: cal é o balance que se fixo por parte da Concellería competente sobre esta experiencia piloto? Cales foron os datos de usuarios recollidos nesa experiencia e se foron trasladados os datos recollidos na experiencia piloto á Xunta de Galicia? Gracias. Boa tarde a todas e a todos. Ben, a actividade do bus urbano encadrouse dentro da Semana da Mobilidade, que son xornadas de divulgación e concienciación sobre mobilidade sostible. Xa ao remate desa Semana da Mobilidade, de todas as actividades, se fixo un balance. O número de usuarios foi en torno a 70-75 usuarios día, variaba un pouco en función do día. E o que se buscaba era visibilizar un pouco a necesidade de implementar esas paradas no polígono. En decembro de 2024 tivemos unha xuntanza con mobilidade da Xunta na que se comentou que se fixera esa experiencia piloto onde se lle dou traslado formal daquelas propostas para a mellora do transporte público. Entre elas estaba a inclusión de paradas no polígono, aquelas liñas que iban cara a Coruña, que é unha demanda que xa teñen trasladado en diversas ocasións os empresarios. Ali se lle deixou un dossier con esa proposta xunto con outras. Tamén foi tema tratado na Comisión Sexta do Parlamento a proposta do PSDG de Galicia, no que se levaba a mesma, ou máis ou menos a mesma proposta, que era a inclusión desas paradas, e no que o Partido Popular votou en contra. No mes de agosto do 2024 adxudicouse o contrato con referencia SER de Servicios 08/2024 por un importe de 115.487,61 euros máis IVE á empresa Señalizaciones Norte SL. En Xunta de Goberno Local, no mes de xaneiro, o Goberno Local acordou iniciar un procedemento de incoación de penalidades á empresa adxudicataria do referido contrato. Aducía o consistorio nun comunicado diferencias na execución do contrato tanto por falta de persoal como pola demora excesiva en responder ás urxencias e na reposición de materiais. Ante esta situación, o Grupo Municipal do Partido Popular pregunta en que situación se atopa o expediente, fixo algunha alegación á empresa, está a empresa adxudicataria cumplindo a día de hoxe co contrato? Gracias.
O concelleiro de Contratación, señor Varela. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, empezo respondendo pola última pregunta, porque, como saberán, pues, tivemos un inverno bastante pasado por auga, pero xa está a empresa traballando, executando os traballos dende a semana anterior á Semana Santa. Xa teñen rúas pintadas aquí a propia Rúa Cervantes, a Gravador Manuel Facal, Álvarez de Soutomaior ou máis recentemente a estrada que vai a Malpica e a zona do Colexio Bergantiños. En relación á pregunta que fai co expediente, claro, isto non obsta que efectivamente se iniciase o procedimento de imposición de penalidades esencialmente polo tema dos equipos de traballo e por un retraso desde a formalización do contrato que foi efectivamente en agosto. Dito isto, pois en xaneiro iniciouse o expediente de penalidades polo retraso, esencialmente, e na Semana Santa, o 15 de abril, se non recordo mal, impúxose as penalidades a través de resolución. Fixeron alegacións, desestimáronselle polo Concello e actualmente presentaron un recurso de reposición que no esencial está reproduce o que dixeron en fase de alegacións e bueno, máis alá do que digan os técnicos, evidentemente, que son os que teñen que responder, pois entendemos que irá no mesmo sentido. Impuxéronselle as penalidades e xa se lle deduciron da correspondente factura. Moitas grazas. Gracias. Froito dunha forte tormenta rexistrada sobre o noso Concello precisamente o día do pleno do mes pasado, do día 27 de xaneiro, varios semáforos do núcleo urbano quedaron sen servizo, deixando como consecuencia disto e ante a falta de actuación por parte do goberno local para o seu arranxo varios dos cruces principais da nosa vila, das rúas Gran Vía, Doutor Fleming, Vázquez de Parga ou Ángel Fole, así como na intersección da Rúa Muíño, Avenida Ponte da Pedra, levan semanas supoñendo unha situación de risco para a infinidade de vehículos que transitan, así como para os peóns que cruzan a diario. Esta situación non é nova, pois cada vez que se produce unha avería nos semáforos da vila, o arranxo sempre se demora durante semanas. Ante esta situación, formulamos pregunta no pleno do mes de febreiro, tendo como resposta por parte do Concelleiro de Mobilidade que o retraso do arranxo era a falta de suministro e programación das placas electrónicas dos dispositivos afectados. Algúns dos semáforos afectados foron postos en funcionamento este mes, entendendo que este mes era o mes pasado polo tema de que se pospuxeron as preguntas, máis 3 meses despois, podemos engadir agora un máis, 4 meses despois, aínda quedan algúns que seguen apagados en cruces das rúas Vázquez de Parga, Gran Vía, creo que xa non, pero o cruce da Rúa Vázquez de Parga coa Valle Inclán, se non me equivoco, segue sin funcionar. Ante esta situación, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, trasladamos ao Pleno da Corporación de Carballo a seguinte pregunta. Cal é o motivo polo que varios semáforos da nosa vila sigan 3 meses, en este caso serían 4 meses despois, sen funcionar co perigo que isto supón para peóns e vehículos? E que previsión ten a Concellería de Mobilidade de posta en funcionamento dos semáforos que a día de hoxe siguen apagados? Señor Xoane. Ben, pois, como xa se dixo no seu momento, sí que é certo que houve un problema fundamental que foi de suministro das placas e incluso da programación das mesmas. O certo é que hai moi poucas empresas que presten ese servizo e a que habitualmente estaba a traballar en Carballo pois está un pouco saturada e sobrepasada e non dá atendido como debera o servicio. Xa viñeron hai un par de meses a poñer en marcha de Vázquez de Parga con Alfredo Brañas, quedou pendente de axustar os tempos, e pois en funcionamento tamén Ponte da Pedra con Muíño e Doutor Fleming e Vázquez de Parga, aínda que uns días despois volveu a estropearse. Estamos a traballar para ver se conseguimos que veñan a rematar esas reparacións iniciadas esta empresa, ou senón, pois, a ver se hai outra que poida prestar ese servicio, pero, bueno, o
o ideal sería que, polo menos, a que tengan as operacións a medio facer, pois os remate. E o que sí é que aclarar que non se están a producir ningún aumento de incidencias nos cruces, nin tanto de accidentes de vehículos, nin problemas para os peóns, máis aló do desaxuste que provoca os tempos de Vázquez de Parga, que puntualmente sí que provoca certas atencións en Vázquez de Parga. Gracias. Na sesión de constitución do Consello Deportivo de Carballo que tivo lugar o pasado 13 de marzo do ano 2024 foron creadas dúas comisións de traballo. Por unha banda, creouse unha comisión para elaborar un plan para fortalecer as asociacións deportivas da nosa vila a través dunhas xornadas formativas para equipos directivos e unha segunda comisión para organizar unha gala do deporte de Carballo. Pasado un ano dende a constitución das comisións, nada soubemos das xornadas formativas nin da gala do deporte. Aquí cabe correxir que sí que temos coñecemento xa de que as xornadas formativas se puxeron en marcha, pero da gala do deporte seguimos sin saber nada. A pregunta é, celebrouse algunha xuntanza destas dúas comisións para avanzar nos seus obxectivos? Cal é a previsión da Consellería de Deportes para a celebración da gala do deporte en Carballo? E en que situación está a elaboración do plan para fortalecer as asociacións deportivas? Gracias. Boas tardes a todos e a todas. Agradezolle ao Partido Popular que formule esta pregunta, que realmente son tres, sobre dúas cuestións como son a gala do deporte e as xornadas formativas. Dende a Consellería sabemos da importancia destas dúas cuestións, e tanto é así que foron propostas que partiron do propio Servizo